O veleiro Bon terceiro proclámase vencedor da regata Ramiro Carregal Rei, renovando así en Ribeira a permanencia do Gran Trofeo Faro de Corrubedo. Finalizou con éxito a 26ª edición do Gran Trofeo Faro de Corrubedo regata Ramiro Carregal Rei, organizada polo Real Club Náutico de Portosín en colaboración co Club Náutico de Ribeira, cunha ampla participación de embarcacións chegadas de distintos puntos de Galicia. Tras unha primeira xornada de travesía costeira entre as rías de Muros e Noia e Arousa, o domingo disputáronse as mangas técnicas Barlovento-Sotavento, nas que a néboa chegou a dificultar por momentos a navegación. Na clasificación final da categoría regata, o triunfo foi para o Bon terceiro, de Víctor Carrión, do Club Náutico Punta Lagoa, seguida do Peperetes Nortemar e o Corsario Thunder. En crucero regata, o primeiro posto foi para o Orión, mentres que en crucero a vitoria foi para o Bacor, completando o podio o Escora e a Píllara. Ademais, o Bon terceiro renovou para o Club Náutico de Ribeira a permanencia do Gran Trofeo Faro de Corrubedo, un recoñecemento ligado á súa clasificación e ao desempeño global na competición. O Bon terceiro confirmase o seu dominio na regata e deixa Ribeira cun novo triunfo para a vela galega nunha das probas máis destacadas do calendario autonómico.